Que tal, boas noites? O caso da desaparición de Sonia Iglesias volve ao primeiro plano coa visita do delegado do Goberno en Galicia á cidade. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. O delegado do Goberno en Galicia asegura que a Policía Nacional nunca deixou de traballar no caso da desaparición de Sonia Iglesias e que continúa facendo a día de hoxe. Santiago Villanueva visitou hoxe a cidade e foi preguntado polas investigacións tras a reapertura da causa. Iso si, o delegado do Goberno non puido facilitar ningún dato, xa que lembrou que se trata dun caso que está baixo segredo de sumario. Se están analizando una serie de datos y, como digo, continúa el Cuerpo Nacional de Policía trabajando y deseamos que se solucione, en primer lugar, por la familia y, evidentemente, también por la propia Policía Nacional. Bueno, hay una investigación policial y está bajo secreto. En todo caso, cualquier dato que pudiera dar podría poner en peligro o poner en tela de juicio la investigación, poner en peligro la investigación policial. Vamos a dejar que sigan trabajando. Yo siempre digo, confiamos en la Policía Nacional, confiamos en los cuerpos de seguridad, también en la Guardia Civil, y vamos a dejar que sigan trabajando y continúan trabajando, como no dejaron de hacerlo en ningún momento. O delegado do Goberno en Galicia visitou esta mañá a Comandancia da Garda Civil en Pontevedra. Ali presentáronse 11 novos vehículos cos que se busca dar unha maior cobertura e seguridade á capital de provincia. A Garda Civil de Pontevedra conta con 11 novos vehículos que foron presentados nesta xornada coa presenza do delegado do Goberno en Galicia e a subdelegada do Goberno en Pontevedra. Santiago Villanueva destacou a baixada da criminalidade na provincia nun 0,5% durante o último ano. Quiero destacar en esta provincia, además, acabamos de presentar esta semana pasada el balance de criminalidad, la provincia que más baja de toda la comunidad, 0,5 puntos, siendo Galicia una comunidad que se mantiene unas tasas de criminalidad realmente bajas, la cuarta comunidad en todo el territorio nacional, siendo España uno de los países con una mejor tasa en toda la Unión Europea, y por eso felicitar a la Guardia Civil, felicitar también al Cuerpo Nacional, pero en este caso estamos en Guardia Civil, por su magnífico trabajo, por su presencia permanente en todo el territorio, las 24 horas del día, los 365 días del año, en los numerosos servicios que realizan, vinculados con la delincuencia, pero también vinculados con servicios humanitarios. En relación ao incremento de intervencións relacionadas a delitos de narcotráfico de drogas, Santiago Villanueva afirmou que este balance é positivo, porque significa máis actividade das forzas policiais. Porque ese incremento en tráfico de drogas es una mayor efectividad por parte de los cuerpos policiales, por parte de Guardia Civil o por parte de Policía Nacional. Ese aumento de un 90% quiere decir que se han desarticulado, se han desactivado o se han incautado material, droga en este caso, y implica que una mayor eficacia, una mayor eficiencia por parte de Policía o por parte de Guardia Civil. Os vehículos estreados neste martes repartiránse entre as 5 compañías da Comandancia e serán destinados ás necesidades da Compañía Fiscal, do Porto e Aeroporto, ademais da Unidade de Seguridade Cidadá. A sección segunda da Audiencia Provincial suspendeu por cuarta ocasión a vista oral contra a sobriña do narcotraficante Manuel Charlín, acusada de branqueo de capitais procedentes do tráfico de droga. A decisión adóptase para que o tribunal resolva unhas cuestións procesuais. Unha vez máis, e xa van 4, quedou suspendido o xuizo contra a sobriña de Manuel Charlín por branqueo de capitais procedentes do tráfico de drogas. A razón que os abogados dos outros 3 acusados, o seu exmarido, o irmán e a nai deste, presentaron un recurso de súplica contra a decisión do tribunal de acumular as dúas causas se seguen contra Rosa Charlín no mesmo procedemento. Hai 2 procedimientos que se quieren acumular por la sala. En su día, en octubre, la sala los acumuló, pero bueno, yo como fiscal le di la razón a las partes de que antes de acumularlos tenían que darse traslado para alegaciones. Ellas formularon las alegaciones en el sentido de que no procedía la acumulación, y el problema es que el 20 de febrero se dictó la resolución diciendo que se insistía en la acumulación por la sala. Se presentó recurso de súplica y ese recurso, llegado el día de hoy, todavía no estaba resuelto. O fiscal do caso uniuse á petición de adiamento ao asegurar que non é correcto que os acusados tiveran que enfrontarse a 2 escritos de acusación e que a acumulación de causas debería producirse antes de que o xuizo estivese sinalado. Bueno, porque hay sentencias, lo primero, que dicen que no se puede acumular una vez ya señalado juicio oral.
y aquí la acumulación se hizo una vez que los juicios orales respectivos de los dos procedimientos ya estaban señalados. Y segundo, porque por decirlo así, los sujetos pasivos de los procedimientos no son idénticos. En uno es una sola persona y en otro son varias personas. Y se verían afectadas por un conjunto de un material probatorio, por decirlo así, un material de investigación, respecto al cual dicen ellas que no pudieron tener ninguna posibilidad de intervenir a ningún efecto, ninguna condición procesal, cuando se instruyó la outra causa. De non suspenderse a vista, dixo o fiscal, sería peor o remedio que a enfermidade ou entender que a celebración deste xuizo podería acabar nunha nulidade do mesmo. En fin, que es una cuestión que tiene su complejidad, porque es verdad que en principio ellos en la otra causa no eran investigados y tampoco es del todo incorrecto procesalmente el hecho de que no hayan tenido oportunidad de intervenir, pero ahí hay un solapamiento de una serie de ejercicios económicos, porque una causa va de 1998 a 2002, un conjunto de operaciones, y la otra causa va desde 1999 a 2008, se extiende mucho más en el tiempo. Y es cierto que ahí hay ejercicios que se solapan, entonces, en fin, que es una cuestión que no es tan fácil. As penas solicitadas polo fiscal para Rosalía Charlín en ambas causas suman 10 anos e medio de prisión e a metade para o resto dos acusados. Os dous primeiros meses do 2018 pecharon as súas portas cun crecemento da ocupación hoteleira de 3 puntos en relación ao ano anterior. Pontevedra acadou unha ocupación do 36,4% en comparación co 33% acadado no 2017, unha tendencia que prognostica a boa tendencia turística de cara a este ano. Uns datos facilitados pola Deputación de Pontevedra que sinalan un incremento dos niveis de ocupación nos establecementos de turismo rural con 2 puntos porcentuais respecto a febreiro do 2017. Pontevedra acadou nestes 2 meses unha ocupación media do 32% e o Salnés do 36%. O perfil do visitante nacional sendo españois o 81,25% dos turistas. Como principal atractivo, os visitantes buscan cultura. A maioría dos turistas que chegaron ás Rías Baixas durante os primeiros meses do ano eran maiores de 60 anos e aloxáronse unha media de 4 a 6 días. A terceira edición do Festival Internacional de Cinema volve a Pontevedra neste 2018, pero nesta ocasión a celebración trasladarase ao inverno. A nova cita será do 11 ao 16 de decembro. O evento apostará pola formación e onde a artista María Cañas ofrecerá un obradoiro pro alumnado universitario. Estamos anunciando este cambio de datas, o sea, Novos Cinemas se move de xuño, de finais do verán, como estábamos celebrando ata agora, regresamos ao inverno, ás datas da primeira ou da edición 0, e moito deso ten que ver con estas actividades formativas, non? De algún xeito sentíamos que aínda que estamos a final do curso, poderíamos facer máis cousas das que estábamos facendo ou chegar a moitos máis públicos e creemos que este cambio a decembro vai propiciar que todas estas actividades formativas saian gañando, non? Animaros, porque queda moitísimo traballo por diante. Hoxe estamos presentando aquí a edición, pero aínda queda moito traballo que facer para que podamos estar disfrutando desta terceira edición. Bueno, pues eso, ánimo, a colaboración do Concello é algo que xa sabedes que vai estar aí, para non ser unha parte moi importante, diversificar e dar máis, que haxa máis avance na actividade cultural da cidade. Eu creo que neste momento Pontevedra está xa hai tempo emerxendo como unha grande referencia cultural en Galiza. Pontevedra volverá a ser un dos puntos de encontro para todos os amantes do cinema entre os próximos 11 e 16 de decembro. Novos Cinemas, Festival Internacional de Cinema de Pontevedra, reunirán na recta final do ano os directores e directoras emerxentes no panorama internacional xunto cos creadores e creadoras do cinema galego máis incipiente, tamén recoñecidos nos mellores festivais do mundo. Neste encontro, a formación seguirá sendo un dos eixos fundamentais sobre os que xira o evento. Dende a organización adiantaron que no vindeiro mes de abril, enmarcado na Semana da Creatividade, a artista María Cañas ofrecerá un obradoiro para 15 alumnos e alumnas do campus en Pontevedra. As inscricións estarán dispoñibles a partir da próxima semana a través da páxina web da Universidade de Vigo.
O Boletín Oficial do Estado publica hoxe o concurso da Universidade de Vigo para contratar a unha empresa que realice o servizo de modelos en vivo para a Facultade de Belas Artes. Trátase dun contrato por 2 anos a partir do mes de xullo de 2018, contemplando a posibilidade de prorrogarse por outros 2 anos máis. O máis valorado neste caso non son nin as medidas dos modelos nin a súa idade, senón que se premiará a oferta máis económica. O valor estimado do contrato é de 273.600 euros. As persoas que traballan como modelos para que os alumnos de Belas Artes perfeccionen as súas técnicas de pintura, escultura ou fotografía teñen un salario en Pontevedra duns 47 euros a hora. E agora repasamos outras noticias do día en Pontevedra. O PP de Poio exixe ao alcalde que obrigue o seu concelleiro de festas a cumprir coa promesa de facer públicas as contas da Festa do Mar 2017. Os populares presentaron un escrito dirixido ao rexedor e aos servizos técnicos municipais solicitando estes datos e exixindo unha explicación para a non publicación. Aseguran ademais que o escrito continúa sen resposta. A Deputación de Pontevedra abre esta semana o prazo para cubrir as 106 prazas do Centro de Día do Príncipe Felipe. O centro está destinado a menores de entre 4 meses e 16 anos cuxas familias teñan dificultades para facerse cargo deles durante a xornada laboral. As solicitudes poderán presentarse durante 30 días. As familias poden escoller os horarios segundo lles conveña. O Servizo de Hospitalización no Domicilio atende unha media de 450 pacientes ao ano. A área conta con 7 traballadores na área sanitaria de Pontevedra con 2 médicos, 4 enfermeiros e unha administrativa, e cada equipo fai 7 visitas ao día. O 80% dos usuarios son de cuidados paliativos e enfermos crónicos. Nuns minutos arranca unha nova edición do Falemos. Hoxe entre os convidados desta noite estará a voceira nacional do BNG, Ana Pontón. Nos volvemos mañá a partir das 9:30 da noite con toda a actualidade da xornada. Ata mañá. Tegal, venda e comercialización de todo tipo de telas e complementos. Venda ao público e profesionais, tanto o metro como o peso. Para o teu fogar, estores, panel xaponés, colchas, fundas nórdicas, confección a medida coa tela que elixas. Tegal en Pontevedra e en tegal.es.